Pasar por la tua porta, levo presa e vou correndo, porque non digan teus pais que de amor este pretendo. O pasar por la tua porta, levo presa e vou correndo. Estou mirando cara a cara, frente a frente, e non chego do dicir o que o meu corazón sente. Dende aquí te estou mirando cara a cara, frente a frente. Por la lúa saudades, por las estrelas do céu, memorias que te regales. Por o sol mando che cartas, por la lúa saudades. Traballo que levades facendo durante estes anos de documentación ten un valor que cada ano que pase nos daremos todos conta de que é incalculable. Así que, bueno, eu son xeareiro do Alalá. Pagámoslles a todos, que o digan. Espero que queden moitos anos do Alalá, porque é moi necesario seguir facendo documentación sobre iso. Entón, nun dos programas que fixestes, en concreto, dos Ancares, vinte ali entrevistando nunha taberna a un home que cantaba unhas tonadas, cantou unha moliñeira con unha pandeira que tocaba unha muller e tal.
E ali cantou un tema que se chamaba Cantiga da Montaña e me pareceu precioso, precioso, precioso. Así que collei un acordeón, anduve xogando durante uns días co tema, despois veo a percusión corporal, despois unhas melodías con violín e, bueno, e aí está, e estou moi contento dese tema. Así que moitas gracias ao Alalá. No, gracias a ti por traérnolo, además é un tema que o deixou precioso. E eu pedín yo a unha nena a sombra dunha carqueixa. Eu pedín yo e ela deu-mo, daquela non teño queixa. Eu pedín yo e ela deu-mo, daquela non teño queixa. Estaba se me poñendo a pel de galiña de oírte cantar. Gustouche moito. Pero moito. Alégrome deso. E ti dicirme que non sabías cantar, que tipo? Home, é que non sei, canto máis ou menos pro meu gasto. Ti cando cantas? Contame, cando cantas? Bueno, sobre todo canto cando tomo un chupito. E vou por aí, de carnaval. Bueno, estamos tomando un, eh? Ou estou nunha boda, ou estou nun bautizo, hai moitas reunións de moitas clases. Ou estou no carnaval. Pero a partir de aí no campo non podo cantar, se teño que traballar non podo cantar. Ai que mentira, antes cantabas no campo, nas labradas, nas fiadas, e cando estabas de capataz no monte cantabas, que o sei eu. Sí, e aí algúas veces sí. Ai non, no coche. Que cantabas? Bueno, aí cantaba o que me salía, a veces cantaba de todo. Bimba, bimba, doa, veciña da miña porta. Vendima a tua vida, camiña non vos importa. Agora non canto máis, é que se me acabou a gracia. Esta poquita que tengo, ya va para mi casa. Por que non lavas esa palabra que está moi chocada? En que estoy aquí cantando, que dirán esta en razón. Que dirán que estoy alegre, sabe Dios mi corazón. Eu caseime por un ano, por ver la vida que era. O ano vai acabado, solteiriña camelera. Fajo pan. Empanada? Empanada de pan de millo non che me gusta. Non? Faise tamén, que a facemos ás veces a miña nora. Pero a miña nora gustalle moito. Gusta, pero a Abelino tampouco non lle gusta a empanada de pan de millo. Iso con huevos, con chourizos, con pedazo de touciño. Iso... Sabes moi ben a lección, tío. Mira, e como aturas a 15 mulleres ensaiando na túa casa? Eu ás veces estou, outras veces non estou. Outras veces non estou porque estar como ela se rompe a cabeza. Ele canta moi ben. Canta. Ou non? Non canta ben? Tamén, eu sou no tamén borreja ben. Borreja ben tamén. Ai, está Belino un pouco retorcido, é Clara? Bueno. Non che bota unha peciña de vez en cando, Clara? Bueno, de vez en cando, sí. Ah, e que canción lle cantas? A ver, mira pa aquí, Clara. Díxolle... É o recito xa. Venga, va, pero canta unha, va, un cachiño. Voulle cantar unha que fala en Mosende, porque Mosende le xingueu e a Mosende gustame moito. Moi ben, pois hai que falar de Mosende. Viva Mosende da baixo, terra donde meu criei. Viva San Quiñé da anteira, donde o amor estumei. Anda, Belino, que sabes por ti. E antes de estar en Malvela, cantaba desta menos. Sí, xa, eu desde rapariga, De pequeniña, barrendo na casa, sí, xa que botaba coa radio cendida. Sempre me gustou cantar na casa. Sí. Yeah.
Radio Cos. Falábamos dun videoclip que tendes gravado de Sete Cuncas. E dicíasme, é moi Radio Cos. Iso que quere dicir? Bueno, a nosa lenda neste disco é falar un pouco das cousas que están á vista e non se ven ao mesmo tempo, que viven nun mundo de invisibilidade, digamos, non? Por exemplo, pois as hortiñas que hai de arredor das grandes cidades de Galicia, que son hortiños pequenos, as saídas das cidades, que pasas por elas, entras, sales, e cando te metes dentro e ves, hai un montón. E entón, bueno, un pouco ven a referirse que a música tradicional está un pouco, hai moita, pero está un pouco invisible, non? Un pouco ligado ao que nos atopamos nós tamén cando íamos polas aldeas que a xente maior cantaba e mesmo os fillos non sabían que cantaban, os netos, non? E nos dicían, non, a miña nai non sabe nada, meu pai non sabe nada, despois eran grandes tocadores, grandes bailadores, non? Grandes artistas. Baila y otra pasada, a valer una pereira que nunca fue avalada. Ven, bailar. Yo en media de seda, en media de seda, en media labrada, de bella Carmiña, miña enamorada, de bella Carmiña, Carmiña, Carmela, un zapato baixo en media de seda, en media de seda, en media labrada, de bella Carmiña, miña enamorada. E unha gaita, pois, é unha parte do meu corpo. É como se teño 10 dedos e para mí son 11. Porque é unha cosa que está dentro de mí. Eu non podría vivir sin eso, non sei por qué. Entón eu, cando me agarro a gaita, é como se agarrar un rapaciño destes que acaban de nacer ou que ten poucos anos, que eu mismo se tajara a ser, que eu te así. Bueno, pois eu, coño a gaita aquí, e sinto-me tamén agarrado a unha cousa que me quere, que me gusta, que me quere a mí, que eu que lle quere a ela, non? Estabas aí falando dos abrazos, eu
Por momentos decía, ¿qué me estará falando? ¿De Jaita ou de Maruja? Dos abraciños que daba Maruja. Perdón, perdona que te interrumpa outra vez. Ti non que te rompes, ti estás na túa casa e falas cando queres. É que debías de decir a verdad. A ver, di a verdad. Porque, eso, a primeira vez que quedai sorprendida, por estar casados, levábamos tempo, Dicía, bueno, non sei se dicía por decir ou era a verdad. Dicía que me quería moito, sí, pero máis a gaita. Que non me cambiaba a mí pola gaita. Antes a gaita que a muller. Non, anoche que a vida hoxe. Me cambien de hoxe. Me colma. Chicou un bollo, e fun a bailar con ela, e repitín o baile unhas cuantas veces, e bueno, con tal afecto foi que me quedei con ela. El tiña esa pillería que... Eu era jeiteiro, Home, claro, pero tiña no mesmo sitio que a todos. Eu jeiteiro teño que ser pillo porque... Pillo non, listo. Pillo é calquera. Hai que ser listo. Sí, claro. Para todo. Aquí hai dúas generacións neste Ince, non? Dúa xeneración que estamos unidos por un eixo común que é a música. Nas tres primeiras grabacións que fixo a roda, o fixo estaba sin barba. Pero non é porque non tuve a barba, é porque afeitaba. Vai o gato metido nun saco, vai o gato pra terra da laxe, vai o gato metido nun saco, ai gatiño xa non volve máis. Vai o gato metido nun saco, vai o gato pra terra da laxe. A xente, eu estou convencido de que era a roda. Que era a roda e o público moitas veces te leva, te está levando e tú te das conta que cando se abre o telón a plaza está chea, sempre. Podes contar o detalle aquel daquelas rapazas? No, que miña xente xove que firma un autógrafo aquí. Levantaba a camiseta. E dixe, os novos, vir pa cá, que fajo eu aquí. Escapaba, con novos escapaba. Tive que firmar. E firmou firmando a todos, pero... Bueno, ao principio fui era moi tímido. Moitas veces dicen que iso que o cantar que ven é unha virtude que ven moito disso de que por a timidez. Pode ser.
Unha taberna do meu compadre, fun polo vento e vin polo aire. Unha taberna do meu compadre, fun polo vento e vin polo aire. E come cosa de encantamento, fun polo aire, vin polo vento. E come cosa de encantamento, fun polo aire, vin polo vento. E pousa, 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 e non me toque na tela cousa. E pousa, pousa, xinga, e non me toque na tela cousinha. E pousa, pousa, e non me toque na tela cousa. E pousa, pousa, xinga, e non me toque na tela cousinha. O Manolillo levaron o preso porque andaba con cara de teso. O Manolillo levaron o preso porque andaba con cara de teso. O Manolillo pasía moi ben, do seu carallo non manda nin fe. O Manolillo pasía moi ben, do seu carallo non manda nin fe. Me acuerdo que a Roda forma parte da historia galega. O meu soño é seguir que siga viva a Roda. Eu creo que se fun unha persona igual toda a vida. E morrería, sí. Da roda que siga para adiante. Por aí se unha roda, ten que rodar. Cando me casa teño un galo, se al llanai me ten que dalo. Cando me casa teño un galo, se al llanai me ten que dalo. Cando me casa teño un polo, se al llanai me ten que dar todo. Cando me casa teño un polo, se al llanai me ten que dar todo. E pousa, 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 e non me toque na tela cousa. E pousa, pousa, xinga, e non me toque na tela cousinha. E pousa, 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 e non me toque na tela cousa. E pousa, pousa, xinga, e non me toque na tela cousinha. Desde que empecé a tocar, desde que empecé a coñer uso de razón, como se dice, ¿no? E tira para adelante. E canto, ya digo, canto más festa, para mí mejor. Pero justamente. Sí, porque ya nací con esto en el cuerpo, ¿eh? Ponte ahí, ya, ponte ahí. Cuerda, sigue estando cuerda. Hasta cando? Cando me mandan parar. Cando se mandan parar, quen? O que manda. Es que hai un que manda, ¿no? Sí, es que manda. O goberno mundo, ¿no? Sí. Cando se manda parar, non me queda máis remedio. Fumas, sí. Comes, bebes, sí. Bebes un chorrito, de vez en cando. Ay, sí, sí, é todo me caí ben. Todo me caí ben. Todo me calla. Xa digo que é unha vida, sí, isto eu xa nacín pa isto. A ti se te quitan a gaita? No, ai, se me quitan a gaita xa cama comigo. Entón, é mellor que me enterren xa.
Defíneme unha regueifa. Unha regueifa, o que no noso país, é unha controversia... Se entre dúas persoas por medio dunha cuarteta, con rima asonante consonante... Bueno, así dito en teoría é un pouco lioso. Que ¿no? ten versos, oito sílabos, e riman os pares que soltos os impares. Bueno. Taca, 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 taca. O caso práctico que nos estamos leando. Ver, Pilar, tú, sí. tú dime unha palabra. Bueno, televisión. Ahí, está, ahí fala. Ves, va, esa é fácil. Ves, tú xa sabes que é fácil. Acabado en on. Outra que rime con televisión, por exemplo. Camión. Camión. Poríamos televisión no segundo verso, camión no cuarto verso. Isto é un programinha faise na televisión. E agora que máis? Ta, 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 pero ta, ta. Aquí hai moito ruido porque pasou un camión. Píchelo, píchelo. Non sei que el ten aí unha teima, que el quere ser o presentador deste programa. Sí, sí. Quere ser. Bueno, se, ocho, no. si me contratan ou non, eso a min que mare me dá. Como ti collas a gripe, eu presento a Lala. E fixo, ben, eh? Ai, ti, é máis o caruncho. Enamorar o portugués. Eu vou enamorar a esta que me junta a madurez. Manda carallo, sí, señor. Compañeiro de meu lado. Non se sabe si tío ou ela, cal estará máis caducado. Estou a pé do seu velhinho. Não te metas com a senhora que ainda leva no fuzil. Vou te dizer uma coisa. Ai, vou te dizer deste modo. Ai, pintinho, meu amigo, a estas horas vai-te todo. Ai, escuta-me, garoto. És um pouco desagradável. Ai, mira, vem pra cara que a velha é aproveitável. Rabieta, os tres andan do revés, máis presente mal juaneta. Eu teño voz de profeta e toco as minhas violas. Uma senhora tão linda ainda rompe meias solas. Vou te dizer uma coisa, vou dizer verdade funda. Se não fora pelo pelo branco, a mulher está bem cachonda. Non lle presente a neta, que este home é un perdido. Ai, presenta-me a min, que sempre resolvo o partido. De cabeza o Benito, sempre chefo ben ausente. Non ves que está tan fermosa e constada permanente. O canario é diferente. Vou cantar as minhas trovas. Se vos gostar mais das velhas, eu cá gosto mais das novas. Estávamos falando de que a Aurora casou-se duas vezes e Dolores não se casou ninguna. Ninguna, é porque já te estou dizendo, o casar vai na fortuna. Umas casam duas vezes, outras nunca casam ninguém. Claro. Estas mulheres têm-vos uma copla para cada coisa. Vamos a falar dos homens. A ver, a quem lhe sale uma? Muito miras cara a mim, sei que me queres comer. Nem sombroa, nem mulete, nem vinho para beber. Se queres que te escreva, manda-me papel de Cádiz. O tinteiro de Madrid é pluma de Buenos Aires. Muito miras cara a mim, muito me chuscas o olho. Sou criada de serviço e não pode atender a todo. Ah, claro. Tinha um cabecinho feito que leva médio forrado. No outro que queda livre... Vão ratos com o rabo reveritado. O amor que há de ser meu, há de beijar da montanha, há de ter cadeia de ouro na cabeceira da cama. O amor que há de ser meu, há de ter o cu de pau, a barriga de manteiga, as pernas de bacalhau. E decíades entre vós que antes os mozos, de alguma maneira, moceaban así. Claro, era uma maneira de ligar, que decimos agora. E ainda lhe chamavam mais bem perrefeus. Perrefeavam, chamavam-lhe perrefeus. Era exigido. Aí deixava o prado, juntávamos no sacado a 3 ou 4, cantávamos ali hasta 9 da noite, e depois pilhávamos a ervinha e íamos para casa. Passeávamos e saíamos a cama. Vamos, Carvalheira! Queres que saia a lua? Penso soy os meu amore, que mentre los desabertos
a lua pensa que é sol. Se chove deixa chovere, se orvalha deixa orvalhare, que o vence e das abrijadas de meio dia a brejar. Pero que chova, que chova, que chova, pero que chova, que chova, que chova, mas que não mexem, não mexem, não mexem, mas que não mexem. Sol, e o sol prende nunha liña as estrelas dun cordón. Lua con fio de seda a ti no meu corazón. Pero que chova, que chova, que chova, pero que chova, que chova, que chova, mas que non mexen, non mexen, non mexen, mas que non mexen, non, por riba de nós. Isto ven eses camións da carretera e sempre chando a barriscar e a cantar. Barre, barre, miña vasoirinha, hai máis dun ano que non barre la cociña. Habana, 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 Habanador, Habana, Habana, Habana e fai calor. Daqui non saio, daqui ninguén me tira, daqui non saio, daqui ninguén me tira. E o señor tiña paciencia de esperar. E unha mãe con catro fillos, donde que ela vai morar? Unha mãe con catro fillos, donde que ela vai morar? Eu non tiño sentido nenhum, meu filhinho. Um dia, um par de moças dixeronlle: Felícia, de onde sacas tanta vitalidade? Ti que lle contestaste? Ai, mira, unha vez fixeme a madrinha: mira, senhora Felícia, vou lle fazer unha pregunta. Você come muito, non para andar así moi ágil? E dixeron: non, muito non como, pero mira, bebo un Cuba Libre. E fumo un porro, já me parece, já me parece. A muller fumou como pan. Ela creu-me. E depois pusime a diante. Si sabes o que é un porro, Felicia? Eu cusei desde que fumo os drogados. Non é desde os drogados, que fumo nos drogados. Un pitillo de risa, sí. Pois, deve ser, eu na miña vida vim na miña nonas. Pero eu dixen aquilo a muller porque... Ah, e como a mim pode ser calquera con 81 anos. E depois pusime a casa. Pode ser calquera, calquera. Conoces eu así? De 81 anos, que van a estar 5 da mañan a cantar e a bailar, así. E dime, Benjamín, a noite que nadie, a mañan que nadie me esperte, a mañan comemos bocadillos. Pero as 9 xa me gustou a peixe, tiña a miña cama feita, lavada, o meu cafecito, e despois faz a comida. E despois digo, Benjamín... E non che doen as pernas? No, nada. Non che doen nada? Nada, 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 nada. Que sin dinero me vende.
aquela a vida de antes nos povos, que había bullicio, había vida, salías polas calles, os nenos estaban xogando na calle, os vellos salían, falaban, os traballos eran comunitarios, había comunicación entre unos e outros, e hoxe eso perdes. Entón, un pouco en Vila Nova queremos recuperar un pouco ese sabor, así que deixan a vida de antes. Ti que botas máis de menos, Xulia? Home, voto moitas cousas de menos, pero o que voto moito é a perda da humanidade. Antes pasabas, saludabas, e se tiña algún problema contábacho, se tú necesitabas axuda, ilábacho. Quer dicir que había máis humanidade, máis comunicación. Os homens que naceron do 1925 para atrás do Rosal, máis do 90% todos pasaron pola tilleira. Eu fui un tilleiro en España, en Madrid, en Zamora, en Valladolid, en Lugo, e aquí en Ourense foi donde me perdín máis. Porque aquí traballei pola miña conta cerca daqui. Hai que saber cortar, que isto que estou facendo eu aquí, tender que o que fai aquel rapaz ali, logo encañar, logo... Pero a clave principal do ser boa tella é o cocer. Isto é terra que non debe de ser arcilla. Isto é terra, dicimos, é terra vegetal, que a secamos e tamizámola para que axuda a laborar, que non se pega aquí na... que non se pega aquí no, no banco. Ten este sistema. Este. Estaba me preguntando se anda por aí o verbo. Tenderón. Esa baña, esa para que sea máis bonita, eh? Eu de 13 anos, xa salindo Rosal, hasta Pereiro da Guiar, a pé, para traballar nunha tilleira. E aos 5 meses de temporada, desde Pereiro da Guiar, o Rosal, a pé. Había que ser solamente el ojo, dejar a tilleira e traballar o mínimo de sol a sol, que lle dicían, pero era máis ben de estrella a estrella, sabe? Esta roupa, pois, moi cómoda como que non é, ainda que eu sinto-me moi orgullosa de levala. Eu levo a cesta para levar os queixos e as pitas que compre hoxe aquí na feira, que hoxe vedes que aquí hai unha feira moi boa, ou non? Andamos ponendo respeto e controlando a xente, e vendo que se cumplen ca legalidade e que andan as galiñas como teñen que andar. Con que vos quedades? Sentímonos afortunados en poder traballar nesto. Eu hoxe son o home máis feliz do mundo, porque para min isto é... o soño ideal, poder facer aquilo co que máis disfruto. A satisfacción que para min produce ver, por exemplo, nas persoas maiores, eles pensan que están arrinconados, pensan que non son útiles para a xente, e senón que todo o contrario. E sobre todo, útil para a nosa terra, manter a esencia do que somos, é dicir, que aquilo que nos, do que nos formamos parte, a nosa cultura, perviva a través do tempo, e se tú te empapaches e viviches a tua cultura, que esa cultura continúe. Thank you.
especial porque llevo por aquí 50 años. Siempre atopo algún amigote de la infancia o un hijo de algún que ya no está. Estás no barrio. Te olvidas del mundo. Ves una noche aquí y sales a 5 de la mañana. Pero te olvidas del mundo. Que me apetece una tapiña, que estamos ricas, y venga a comer una tapa y tomar un vaso de vino. El vino también se toma bien. Es un río siña curioso. Nunca da ardores. Está bien, está bien. Porque en las tascas, todas las cantareiras que vemos hoy, ya se fue 50 años, 60, 70, 80, en las tascas se juntaban 6 o 7, había cada cantante fenómeno, cada mujer fenómeno. O sea, que no se está. ¿Qué cantabades en las tascas? Fuliadas, pandeiradas, maneos. Cántame un cachillo de algo. Ay, aquella que ven allí, ay, parece a miña cuñada, ay, apretada la cintura. Ay, coloradiñada cara, ay, coloradiñada cara, ay, la lelo, ay, la. E ti telo, e no quieres dar, e después de bella a lo de salar, e ti telo, e no quieres dar. No, si acabamos haciendo aquí una folia de un mastín. Mira una cosa. ¿Qué tal, Jalleiro? Está seca. La paleta. Muy seca. Está seca. Para mí fue siempre un ocaso, un orgullo mío. Tocar, saber tocar. Gustóme mucho siempre tocar a gaita. Bueno, no soy un gaitero mejor que eso, pero un pasable. José es un de esos gaiteros que pues seguramente no volverá a ver otro, porque ten una técnica que realmente es espectacular. O sea, desde el punto de vista dos que tocamos a gaita, las cosas que fai son muy difíciles de hacer. Me gusta tocar así como toco, las piezas muy picadas. Llamámosle tocar a golpes. Pero sabes que hago esto ahí, eso a tocar a golpes. Yo chocaba antes a tocar a golpes. Otros dicen picar las piezas. Picar, técnicamente, significa hacer un silencio, es decir, hacer un silencio entre nota y nota. Los gaiteros normalmente no nos hacemos, es decir, la gaita está sonando continuamente. José sí que lo fai, o sea, que realmente fai picados, de verdad. Yo soy culino de un gaitero que había en un lugar de Agüilla, que tocaba lo que quería, tocaba así, pa. Tocaba en aquel pueblo, que hay en aquellos pinos, y allí está un pueblo estupendo. Estaba tocando allí en la festa. Y en fugue xa le veía gaita, ¿sí? Pero yo no toqué, pero miré para el ver. ¿Qué yo digo? Digo cosa brutta, direi premi lo papè.
gaiteiros tamén me dixeron que vos picabades un pouco uns cos outros. A ver quen toca mellor. Eu non sei, eu non. Venga, José, confesa. Quere, non, mira. Non hai certa competencia, eh? Bueno, casi, eu vou xe dicir, eu pa min sempre miraba uns gaiteiros. Sempre onde estaba eu tocando, mira, eu casi non deberé dicir o que é chufarse, pero é chufarse, pero eu cando estaba tocando nun sitio por aí, nun pueblo, pois había gaiteiros, todos estaban ao redor, mirando pa min e tal, pero como fai, como fai. Vía a xente bailar, tocaba un paso doble, pois vías que bailan un paso doble, tocas unha rumba, veis que bailan a rumba porque é diferente. Se veis xente que non sepa bailar, é mellor non mirar para eles. Perdente. A mí, claro. ¿Sí? Claro. Se veis a xente que baila, é que te lías máis. Entón, ainda fais por facer o mellor, todo vai en ritmo. O gaiteiro e os que bailan. Eso cando se bailaba, Josefa? Ai, bueno, cando había bodas. Cando había bodas, sí. Cando había bodas, tanto o verán como o inverno. A comida facíase. Unha comida na casa dun e a comida na casa do outro. Ai, non me digas. Sí. O sea, entrar nunha casa... Eso era así. E a cea no outro. Así, sí, sí. E despois íbamos a Eira. A Eira? A Eira, non, a Eira bailar e despois partir a regeifa o bolo, que había que partilo. Pan feito na casa, en fornos de pedra.
porque era pan macizo. Entonces ese pan partíase en regueifas, así, pedacinhos pequeños para cada uno. Regueifas era como lle chamamos os cachos de pan. Efectivamente, chamaban de regueifas. Entonces esos pedacinhos, a cada persona que había na eira, dábase unha rebandinha desa. Había que partir para todos. E depois bailábase. Depois a bailar todos. Vas a falar coa xente maior e che conta como facían antes. A xente se traballaba moito as coplas e os bailes, incluso os músicos. O que fora o mellor gaiteiro era o que máis mulleres e máis fama levaba, non? Para min, o que realmente me enche desta actividade é poder divulgar o que era a tradición de antes e o que estamos a perder. Porque senón hai xente como a nos que está a recuperar, isto pérdese. Que toca, que canta, que baila, moitísimos. E daste conta de cantos son cando chegas aquí a Foliada e ves toda esta xente, uns máis maiores, outros máis pequenos, outros bailando todos así, sin, pasando genial. La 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 la
Fálame desas pezas que bailan, porque sí que teñen que ver coas modas de distintos momentos, non? Sí, foron integrando, foron collendo un baile de cada época que foron vivindo. Entonces bailan a muñeira, bailan a xota, despois bailan unha peza que era foi unha banda sonora dunha película que foi moi famosa, que era o Ballón de Ana, que é unha especie de rumba. Bailan tamén, agora últimamente montaron un valse. Quizá a peza máis antiga de todas as que bailan sexa os fuelles, que lle chaman eles. Os fuelles son? É un paso doble que conoce todo o mundo. La, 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 lilo, la, lo, lilo, la, lo, la. Agrarias, agrarias gandeiras, as comunidades tradicionais que dependían do campo e do traballo no campo para vivir, non tiñan sempre a certeza de que o sol volvería a recobrar esa forza que tiña antes, de que a natureza volvería a espertar e de que a terra volvería a dar os seus froitos. De aí que ao longo da historia e ao longo de todas as culturas se desenvolvan ritos favorecedores de este renacer da natureza, non? E ademais ritos esconxuradores dese inverno, desa escuridade. Entón, o entroido é o que nos queda deses ritos de expulsión do inverno e deses ritos de regeneración e de intentar avivar e despertar a natureza, que é a base da subsistencia deste tipo de sociedades. Castro, a la judía, era a cousa máis bonita que había. Vou o sábado á tarde, toco de noite o sábado, toco o domingo todo o día, toco a noite, toco luz todo o día, toco a noite, toco o martes todo o día, toco a noite, tres noites, cuatro noites e tres días.
sempre bailan. E se bailan mal, que pasa? Eu sigo tocando igual, pero poñeme de cucarelos. Entende ben? Entendo. Unos fulanos que bailen ben fan tocar o gaiteiro ben. Hay que ir al monte buscar a madeira, a juntar entre los rapaces y las chavalas, agarrar y colaborar todos para hacer esto, para una tradición de a divertirnos, de invierno, un martes, jueves, sábado y domingo. Sacha deira do meu millo, sacha e mo meu millo raro, di milleiro e milleiro. Que pongo me deitada a Buenos Aires, me voy mañana. A tradición que había era isto. E os domingos de verano, os domingos aí, abaixo. Festa de Pandar. Zona, en calquera sitio que vayas vas topar un bo serán. É certo, porque aquí consérvase moitísima a tradición musical e sigue habendo moito serán. Xeralmente, cada sábado temos serán a rachar, como esta, así, con moito follón.
Nos íbamos en las Espolladas en octubre, entre octubre y noviembre. E íbamos a collíamos un millo e tal, tal, pero despois facíanse de noite, porque de día tiñamos, había que traballar. O algúns trens o rei no bolsillo, outros... Que é o do rei? Que é eso do rei? O rei, era unha espiga roja. Unha espiga de millo roja. E que pasaba que espiga roja? Pois coa espiga roja, cando repartía no meio da collada a espiga roja, a moza que atopaba, ou a persona que atopaba, ben, pero o mozo, a moza. Sí. Ser o mozo millor, iba por ali por naquelas tellas e mozas e todas, a daba un abrazo e un bico. Mira, dela, que día, la xera un mozo millor. Hombre, claro, para mulleres, mano. Hombre, claro, porque tiña menos vergonza as mulleres. Ah, e así como que... Non é que non lle gustara, pero... Que non facía era un mozo. Era sí, un mozo. Sí, sempre era un mozo. Entón se aproveitabas a cualquier hora que non estaba. Parabas un poquinho máis. Hombre, claro. Non me dixas máis. Ali, carajo, xa te dixas. Ay, ay, sale lucero de día. Que vos está isto, despois de estriminar del follar, é unha maravilla. Hey!
tema yo bastante dormiche, paso un mundo y no lo sentiche. Y ella está, señora María. Creo que esta casa que se sona, ¿no? ¡Uy, canta, señora! ¡Mira, mira, castañas! ¡Un collerunga! ¡Está tirando castañas! ¿Qué tipo de castañas son? Son castañas secas, ¿eh? No, para que no está, está sin pelar, hay que comerla, hay que comerla, acuérdate. Sí, pero es nada mal. ¿Eh? ¿Eh? Digo que esta casa que chesona, ¿no? Sí, a mi bisabuela, a mi abuela, a mi nai. Son generosos en esta casa. Sí, creo que sí. Es cierto que cuando a casa es generosa, cántase yo una copla y cuando no, cántase yo. Cantar yo otra. Últimamente no cantamos a la gente roñosa porque no hay, toda gente bota. No hay gente roñosa, todo. No, creo que no. A ver, vamos, esta casa. Vamos, esta casa es... Vamos. Levántate, mayo, bastante dormiches, paso burro y no nos entiche. Levántate, mayo, bastante dormiches, paso burro y no nos entiche. Bueno, sabedes, a tradición fue se cumpliendo. Os veciños do, do barrio do Castelo cumpriron un ano máis, saíron en procesión, vestiron tres mallos, con eles percorremos Vilafranca e con eles chegamos aquí á praza. Tamén cumpriron ca tradición de sempre de ser os primeiros. Que tal, mallo? Chegamos ben? Sí, sí, todavía conservamos algún pouco de fuerza. Estamos en perfecto estado de saúde, tengo a cara estupenda. Un poco descolocadas ya las cañas, pero todavía nos mantenemos para una última tumbada. Que va, o estilista fixo un trabajo exquisito. Bueno, no hay queja, no hay queja. Sus años ya ha llevado. Espera, espera. Mejor que ya nos deitan ahí y fuera, y nos, ya nos lo quitamos. Llegó un momento desechado, deitarse y tomar un joroliño de viño. Sí, sí. Este mayo es un reflejo de un de tantos carballos cheíño de carrabuxos que os incendios secaron. Púxenlle flores do campo, como os mortos, para choralos. Deus queira que nunca máis vexamos os montes queimados. Incendiarios, contenciaivos, titulas as coplas o octoxenario solitario, porque son en solitario. Ti cantos anos levas facendo maios? Pois facendo maios levo uns 30. Pero facendo coplas levo unos 60, porque resulta que eu, claro, era o máis tolo e o máis bello, porque levo... Xa eches o máis tolo e o máis bello. Claro, sí, porque de poetas, músicos e locos todos temos un pouco. E cando te plantexas facer un maio, que é o primeiro que pensas? Pois primeiro, ao mellor estou na cama desperto, estou xa imaginando como vai ser. E está no mesmo, e de eu dixo, pois vou facer tantos incendios, vou ir contra os incendiarios. Entón traigo unha muestra do que son os incendios. O bonito que son os carballos da nosa Galicia, cheiños de carraboxos, e que queden secos polos incendios. Que leva este maio? Que leva? No, musgo, musgo leva, pau? Musgo non, no, o musgo leva noises. E dicen que o musgo que hai que restringilo, que está desaparecendo. Entón eu é ecológico, non poño musgo. Eu poño un maio, carqueixas, carqueixas, uces... E o teu que é? Tradicional ou artístico? O meu é inxebre. Ourense é a provincia da nosa verde Galiza, que ten máis prestixia e fama no mundo en toda España. Está de capa caída esta nosa mellor festa. Hai que revitalizála para que non desapareza. Estamos na casa de Carmen. Estamos diante dun ramo que é o símbolo do Botifora. Isto nos indica que Carmen ten unha bodega de viño
donde a Furancho viño, viño novo. Os taberneiros poden vir a probar o viño aquí, que Carme lles pode vender. E o que se solía poñer na base do barril eran dúas cuncas grandes. Unha vez que quedaban totalmente baleiradas, que se bebió o viño, podíamos facer o trato. Era indicativo de que o viño estaba bo e se facía o trato. Entonces os taberneiros preguntaban aos seus amigos, os mellores clientes, que tal, facemos o trato? Sí, facemos o trato. Entonces o que facía o bodegueiro era isto. Cantarlle a bodegueira. Rosalía Penseiro, a condenada. Corto yo rabo burro, fixe unha saia. Fixe unha saia, nena, fixe unha saia. Rosalía en Punxeiro, xa condenada. As da lá da arriba cando van cogando, despichan a vara e bailan o tango. E bailan o tango e maila muiñeira, as da lá da arriba non hai que nasqueira. Trato feito, Carmen. ¿Ven a vender o? No, señor. ¿No ven a vender? No, porque lo, no hay quien compre. ¿Y luego que ven luego? ¿Presumir con ellas? ¿Vas a presumir con ellas? Presumir un poco, claro. Pero ser asno tiene una talla grande. Sin ¿ah, que talla, sí? Sin talla, sin ¿y tú de dónde eres? Oh, qué mala pregunta. Yo, de Somao de Pravia. ¿De Pravia? ¿Y el gallego que te va con él? Bien. ¿Va a bien? Gallegos y asturianos dicen que primos y hermanos. Primos y hermanos. Vimos ver a los terneros estos a ver cómo son de guapos. Son teus, ó? Son teus, os terneriños estes. É logo que é o dueño, ó. Sí, está por aí. Estará por aí, estará. Solos non están. Para que solos non viñeron. Que están presos. Mira que temos un... Pois unhas terneras moi guapas, moi guapas, moi guapas.
Aquí hay una vaca muy buena, muy buena. Perna fina, poco hueso, mucha carne. Ya tengo una cría culona, culona. Cuando son culonas marcan dos rayas. Una cacha. Y esta va a ser muy bueno, un chato muy bueno, muy bueno. No me dediqué a comprar y vender, pero me gustaban más guapas. Y a nenas también, también que fuesen guapas. Dícese que el caballo regalado, que no se le mira el diente, pero si es regalado, si se compra al cabo, hay que mirar un poco los precios y compensa comprar algo bueno. Y para ser bueno hay que ser hijo de bueno, por lo menos. Que si no, ainda así degeneramos algo. Mejorar nunca. Pero de una mujer fea, un hijo guapo, malamente puede salir. Hombre, su padre es muy bueno, muy bueno. Y se parece algo al padre, también puede ser. Pero a mí es como guapa. Tenemos unos hijos guapos, sí, señor. Es bien feitos, sí, señor. De buenos tiempos, pero fijámonos bien. Hola, juventud. ¿Qué tal, Modestinho? Sí, estupendo, muy bien, ¿eh? ¿Y a gaita cómo se...? A gaita está ahí en la pared. ¿Y a otra? Y a otra regular, la otra no hay recambio. No. No hay recambio, bueno. Marila. ¿Y a tú? Niño estupendo, hombre. Es loco, pues, eso gusta a mí. Claro. A mí no va tan estupenda, ¿eh? Sí, ay, no, porque estás gastado, hombre. Pues hola, loco, a ver si se puede botar por una pieza. ¿Quién es el primero? Este é Fominha, onde eu nasci. E este é onde fixem a primeira gaita. Eu estava no talher que tinha meu pai. E aí fixem a primeira gaita no ano 39, em plena guerra. Hasta 51, que depois que me marchei para a Ribeira de Piquinha, fui quando fixem ali a casa e formei ali o talher. Isso é, já choveu. A gaita galega para mí siempre fue el símbolo de Galicia. Siempre. Que digan que tal, que cual, pero no, no. Para mí la gaita siempre fue el símbolo de Galicia. Y los gaiteros igual. Adiós, que me voy del mundo, porque la tierra me llama. Adiós, que me voy del mundo, morena la resalada. Que dirán por ahí, que te quiero, te amo y me muero por ti. Que dirán por ahí, que te quiero, te amo y me muero por ti.
era tú. A culpa de no quererme, este es un nombre que lo adquirí. Que dirán, por ahí, que te quiero, que te amo y me muero por ti. Que dirán, por ahí, que te quiero, que te amo y me muero por ti. Cariño, me reyó, y ve donde te lo lindo. Nunca con chiño de pelo, más que el mismo curadino. Que dirán, por ahí, que te quiero, que te amo y me muero por ti. Que dirán, por ahí, que te quiero, que te amo y me muero por ti. ¿Por qué eras tan famosos? Éramos tan famosos porque daquela éramos os millores que había. Daquela non había outros millores. Había os Leóns de Camos, que tamén non eran moi malos, eran bastante bons, pero non... Non eran moi malos. Pero non eran moi malos de todo, pero non chegaban á nosa categoría. Nos daquela, era como desfalar hoxe, na Gran Parada, na Sintonía... Sí, sí, na Parada de Noia. O sea, onde caían os terribles, aquí non era... Era terrible. Era terrible. Tiñan unha tequillita, se puña un polo outro lado, e todos que entraban pola porta, pues, se lle cobraba un algo, non? Para axudar os gaiteiros, para tomar algo, e para esas cousas. E eu recordo, de pequeniño, a ver aquí isto cheo de xente para entrar, para poder entrar para dentro. Esperando vez para poder sacar un pajar aí e entrar para dentro. Que dirán, que dirán por aí. Que dirán os terribles estamos aquí. Manantial ten agua, dá agua, darte agua. Si non ten agua e non é bo manantial, non dá nada. É unha sequía. Levas composto 241, con precisión. Sí, exactamente, con precisión 241. Aí hai de todo, de todo tipo. De todo. Eu a miño collo a gaita, pollome a tocar calquer cousa, facendo uns exercicios de mecánica. E a mellor nunha cousa desas sale unha luz. Unha chispa. Unha chispa dunha nota de dúas notas. Que iso que baixou a musa, veute ver. E agora a traballar. We'll be right back.
estaba enamorado da gaita. O gaiteiro ten que collela, ten que tocala, ten que preparala, ten que afinala. Darí moitos ricos a esa muller, que é esa gaita. E cando despois se pon a tocar a gaita é cando expresa todo ese sentimento, é cando canta, é cando ri, é cando chora. Pon valor? Pois ponse en valor enseñándolo a xente, simplemente. É así de sinxelo. É enseñarlo. É dicir, isto é o que hai. Estás nunha aldea e coñeces, poñamos por caso, no noso caso, dous ou tres instrumentos. Pero se de repente che din que en Galicia pois hai 150, pois daste conta que a túa parte forma está aí nese todo. Entonces de repente colle valor, non? Se ti sabes unha lenda e de repente te das conta de que está dentro de 4.000 lendas galegas, colle valor, porque dis, bueno, pois non é esta cousiña solo que eu tiña aquí que non lle daba precio, realmente isto forma parte de algo grande, de algo bon. Señoras e señores, aquí estamos os cejos que vimos de lujo e vimos todos xuntos porque solos non damos visto. Entón a cousa está en que se chejen aquí porque é que non temos aparatos de profusión destes que son tan maravillosos e valen para escoitar ao outro lado do viño. Pero tedes que vir un pouco para aquí senón acabamos esgorxados de todo. Entón imos facer o repertorio que facían os cejos antes cando nós éramos un pouco novos e co permiso da Guardia Civil que vexo que solo hai un número que xa podía haber dous ou hai a crise tamén xes ven a eles, carallo, má de ale. Moitas gracias a estore mismo. Este romance trata dun home que ve a unha muller e el pensa que por ser rico pode levar a muller a donde queira. E a muller con toda a elegancia do mundo dicelle: quieto, chaval, que aquí estou eu para decidir a donde vou e a donde non vou. Estando na miña porta, a la rayada do sole, vira vir un cabaleiro, ai meu amor, dun cabaliño andadore. Pregunto se era casada, eu dixenlle si señore, preguntarame con quen, ai meu amor. E eu dixenlle cun pastore, vente comigo casada, e deixo pobre pastore, comeremos, beberemos, ai meu amor. Faremos vida con Dios, cabaleiro.
Todo satisfeito. Eu fago o que me gusta facer. Por exemplo, o sea, co asunto do acordeón. É unha cousa que me gusta, é todo satisfeito por o que fiz. Bueno, naquela, para que supero o alumno maestro xa é complicado. A ver, como é iso do floreo? Explícadenos como é iso do floreo. Sí. O piribiribi ese. Ese é eso. Que fai máis bonito. Fai o... A reviravolta, ese. Eso é. Eso. Por él, todas chaladas por él. Eu empecé a salir con él e ainda non tiña 16 anos. Claro, agora era unha criada. A que non se acorda, Josefa, dunha feira que había baile no Salón de Carme, de aquela que morreu? Que fomos bailar eu e tú, acordaste? Sí. Acordaste? Sí. A mi Josefa daquela estaba como a nata. Que eu tuve moito tempo sin botar novia, sabes? Que sabes o problema que había? Que eu iba aos pelos tocar e formabas un baile de la leche. Eu veña a tocar, a xente veña a bailar, veña a divertirse, veña a tal, a todo mundo tiña tempo e tal. Pero eu, en cuanto pousaba o acordeón para descansar algo ou marchar, ou facer unha necesidade ou tal, xa a xente, oi, pendientes, onde vai? Onde vai o músico? Onde vai o coelho? Onde vai o acordeonista? Onde vai tal? Dicelle, se eu me cago un día, os demais tedes máis suerte que queréis, porque tedes tempo a facer algo de todo, pero eu en cuanto falto eu, xa todo mundo pendiente. Se fóramos sete ou oito músicos, aunque faltara un, non pasaba nada, pero é que estaba negro, non podía encober. Había, ás veces, alguna chica que me guiñaban de olho e tal. Eu sabía que querían de boa gana estar comigo e tal, pero nada. O rei do baile das novias.